A xornada comezou cunha visita ás instalacións onde os asistentes puideron coñecer de primeira man o proceso de elaboración dos viños e a filosofía que guía o seu proxecto. A continuación, iniciouse a xornada do Día da Galeguidade Empresarial, que reuniu a representantes de medio cento de empresas galegas de diversos sectores: financiero, conserveiro, vitícola, turístico, de obra pública e de servizos, entre outros. O acto, promovido polo Foro Enrique Peinador e financiado pola Deputación Provincial de Pontevedra, tivo como obxectivo visibilizar e recoñecer o compromiso das empresas galegas que fan do idioma propio unha ferramenta de valor, identidade e prestixio. A secretaria do Foro Enrique Peinador, Carme Pérez Vaquero, fixo fincapé na idea de que as empresas que apostan polo galego construen proximidade e confianza, subliñando que a galeguización empresarial non é só un compromiso simbólico, senón unha estrategia que fortalece as marcas e humaniza a economía. No acto presentouse o microdocumental Medrando co Galego, no que tres voces representativas, o Foro Peinador, a Deputación Provincial de Pontevedra e a Adega Terras de Asorei, coinciden na idea de que a presenza do galego nas empresas é sinal de compromiso e orgullo de país, así como un factor que reforza a marca Galicia. É un placer recibilos nestas magníficas instalacións que a Adega Terras de Asorei tivo a ben poñer a nosa disposición para celebrar un novo día, unha nova edición do Día da Galeguidade Empresarial. Unha data que naceu co propósito de recoñecer a empresas que, ademais de producir con excelencia, teñen a ben utilizar o galego na súa comunicación, na etiquetaxe dos seus produtos ou na imaxe corporativa da empresa, conscientes de que a súa utilización crea valor engadido, proxecta país e prestixia o noso tecido económico. Porque desde o Foro Enrique Peinador, que promovemos estes encontros anualmente, estamos convencidos de que a galeguización empresarial é unha expresión da responsabilidade social corporativa que une economía, identidade e futuro. A galeguización empresarial é, sobre todo, un camiño de encontro e pensamento colectivo. Desde esta vontade de diálogo, o Foro Enrique Peinador promove conversas co empresariado, impulsa campañas e crea contidos audiovisuais que procuran unha reflexión activa sobre o valor de usar o galego no mundo empresarial, no mundo económico. O secretario xeral da Lingua, don Valentín García Gómez, destacou que o galego é unha ferramenta de competitividade e innovación que necesita o apoio de todos, subliñando a colaboración activa co Foro Enrique Peinador na promoción de iniciativas que impulsen a presenza da lingua galega no ámbito económico. Hoxe é un día especial porque unha vez máis poñemos de manifesto, como acaba de expresar moi ben este vídeo elaborado co patrocinio da Deputación de Pontevedra, a intencionalidade e as vantaxes de etiquetar en galego e de promover os nosos produtos en galego. Unha lingua nunca é normal de todo se non atende a un aspecto tan importante como é a economía. Moitas veces non reparamos o suficiente porque nos centramos no ámbito da lingua, no ensino, na literatura, na cultura, pero hai un moi importante que é o tecido socioeconómico. Unha lingua que non se move nos fluxos económicos, nos fluxos de intereses de empresas, de traballadores e traballadoras, de empresarios de centros de cotización, un longo palmarés, digamos, de lugares onde temos que colocar a nosa lingua, e todos sabemos que o galego, por distintas cuestións que sería moi prolixo repetir aquí, non tivo acceso a elas polas razóns históricas do noso país, do noso idioma. E nos últimos anos hai que agradecer ao Foro Enrique Peinador e a todas as empresas que formades parte del e que hoxe estades aquí presentes. Vexo moitísima xente do sector alimentario, do sector dos procesos cárnicos, conserveiros, pero de moitísimos outros ámbitos, tamén do turismo, tamén de, se me permitides, por exemplificar, porque me chamou moita atención velas aquí, as responsables de comunicación da refinería Repsol da Coruña, nada menos que tamén están incorporándose ese proceso de galeguización. Isto danos unha idea que, dende as entidades máis de ámbito máis internacional, como pode ser este sector dos hidrocarburos, aos procedementos de produción de viño, hoxe máis do 70% do viño producido en Galicia está etiquetado en galego, e como dicía Roque neste vídeo, vendidos en moitísimos países distintos. O galego marca a denominación de orixe,
marca confianza, marca proximidade, marca un montón de valores que están saindo á alza nos nosos mercados. E é por iso polo que temos que aproveitar esta oportunidade que nos dá. E así, a Xunta de Galicia e o Goberno galego non pode de outra maneira que apoiar todos estes procesos, apoiar tamén a denominación de orixe, hoxe está aquí tamén o seu responsable, en todas as denominacións de orixe que temos en Galicia, e marcas de entidades singulares, para que a nosa lingua teña un lugar que ten que ter nesa economía galega, nesa puxante economía galega que ten que ser acompañada de tamén a fortaleza da nosa cultura, que é moita, estamos vendo nos últimos tempos, e agradecervos a todos e a todas que poñades esa marca, esa distinción que vai ser en beneficio de todos e de todas, das vosas empresas seguro, da vosa actividade económica seguro, pero tamén de cada un dos que formamos este pobo galego que ao longo dos séculos somos resistir sempre cunha marca de identidade, cunha marca propia que saberá seguir, creo eu, cada vez con máis forza, impulsándonos aquí, na Galicia territorial, en esa Galicia da diáspora, e tamén nesa Galicia internacional que é a Galicia eterna. Moitas grazas por estar aquí, moitas grazas por recibirnos. O presidente do Foro Enrique Peinador, don Xosé González Martínez, referiuse á necesidade de vertebrar a identidade galega facendo copartícipes a todos os sectores nun proxecto común de país. Lembrou a figura de Enrique Peinador, empresario galeguista que dá nome ao foro, e fixo entrega do diploma de galeguidade empresarial á adega Terra de Asorei, que recolleu o seu presidente. Temos a necesidade de salientar que Galicia se vertebre a súa identidade facendo copartícipes a todos os sectores sociais. Hai segmentos da sociedade que aínda ignoran o patrimonio extraordinario, orixinal e fecundísimo que ten o noso país. Galicia é unha suma, polo tanto, de pobo e terra. Temos unha terra, pero desgraciadamente non temos pobo consciente. E iso é algo que hai que constatarlo todos os días. Nós, dende estes días da galeguidade empresarial, dirixímonos a un sector social do país. Nós necesitamos novos neotrovadores e consideramos que os novos neotrovadores da lingua galega están no mundo socioeconómico. Unha etiqueta, como decía Roque, nunha mesa en Nova York, como a mí me pasou en Minneapolis, con a adega coñecida, que ten etiqueta en galego, suscitou arredor daquela mesa redonda pois un debate interesante, porque eran americanos e non entendían o que decía a etiqueta. Eu traducínllela e os americanos estaban contentísimos porque tomaron aquel viño, que era un viño extraordinario, e que estaba en galego, e eles non coñecían que había en Galicia unha lingua propia que non era o español, como se adoita decir. Por lo tanto, o galego nunha etiqueta fai moito máis que un libro de poemas. En cambio, a botella de viño e outros produtos, ou estaren etiquetados en galego, estou pensando agora aquí no amigo ex-vicepresidente que ten unha empresa que etiqueta en galego, non? Pois esas etiquetas convértense de facto nun produto cultural, nun elemento de transmisión, transmiten calidade e transmiten lingua. Con esta idea celebrouse en 1925 en Lugo o primeiro Congreso de Economía de Galicia. O próximo día 29 celebraremos en Lugo o centenario daquel feito histórico e trascendental que serviu de orientación para crear un modelo de economía que se chamaba autocentrada, é dicir, a partir dos propios recursos naturais que ten o país. A cultura e a lingua foron dous elementos patrimoniais que se incorporaron aos debates, adiantándose no tempo o que agora se chama responsabilidade social corporativa, a que aludía Carme, e que a legislación vixente protexe. A lei de usuarios e consumidores, a lei de procedimento administrativo, a lei de normalización lingüística. E isto é o que pretendemos fazer con estes días da galeguidade empresarial. Por iso, o día 29 en Lugo, vamos rendirlle unha homenaxe a Álvaro Gil Varela. Álvaro Gil Varela, que foi vicepresidente do Consello de Administración de Pescanova, a empresa por antonomasia máis importante do mundo na elaboración de peixe,
que foi vicepresidente do Consello de Administración de Celtia, que foi o vicepresidente de Antibióticos S.A., a empresa máis importante que hubo en España de antibióticos, que foi tamén membro do Consello de Administración da segunda liña aérea, había Iberia e era Aviaco, que foi de Transfersa, que foi de Frigolouro, que foi de moitas empresas. Eso a él non lle impediu estar no mundo, nos negocios, e exercer de galeguista, porque gracias a él ampliouse un museo provincial de Lugo. Gracias a él, Lugo ten un Torques, aparecido nunha leira, pagou na ele e doulla a Deputación, e que gracias a él, Celso Emilio Ferreiro traballou en antibióticos cando tivo que fuxir de Venezuela, e que gracias a él Eduardo Blanco Amor viviu, nunca mejor dito, del cuento, facendo novelas. Foi un mecenas, e que grazas a él, a Revista de Economía de Galicia, que foi o primeiro instrumento que houve no país para divulgar os criterios de planificación económica de Galicia, puido ser editada. E que grazas a él, o primeiro libro que se editou a Editorial Galaxia, Antífona da Cantiga de Ramón Cabanillas, pagou no él. É dicir, o empresariado ten que estar implicado na construción do país. E esta é a nosa teima. Modestamente somos teimosos, aínda que pensemos que ás veces a xente di estes son insufribles, pode decir algún, porque sempre nos están creando mala conciencia. Non queremos crear mala conciencia, que o que queremos é, con toda a bondade e a pedagogía posible, que os empresarios onde teñamos contacto con eles asuman esta filosofía. E estamos moi contentos, ao fe que sí, porque parecía ao principio que había moita máis resistencia entre os empresarios a utilizar o galego. E na nosa experiencia de máis de 25 anos, decatámonos de algo que é fundamental, e é que hai moitos empresarios que o único que hai que facer é falarlles, é comunicarlles, porque o idioma é algo máis que un medio para a comunicación social. O idioma é unha conducta. E aí está o año deste asunto. Queremos unha economía galeguizada que teña nos consumidores os aliados necesarios para que este proxecto sexa unha realidade e Galicia sexa cada vez máis galega e dona de seu. Don Xosé Ramón Durán agradeceu o recoñecemento reafirmando o compromiso da adega coa lingua e coa terra, facendo un repaso aos 10 anos de traxectoria da empresa nas actuais instalacións e lembrando as dificultades e o camiño percorrido ata consolidarse como un proxecto de referencia. Terra de Sorei é unha pequena empresa, unha pequena adega de capital galego e familiar que aposta pola calidade, pola internacionalización e pola sostenibilidade. Nós aquí elaboramos entre 250 e 300 mil litros de viño, temos unha capacidade e estamos organizando a adega para ser unha pequena empresa que tenga capacidade de elaborar ata 600 mil botellas e ter esa pequena presencia no mundo. Agradezco moito que este acto escollera desa Terra de Sorei porque dase unha circunstancia. Hai 10 anos, esta semana, Adegas Terra de Sorei mercou este espacio. Non está como non estaba fai 10 anos como está hoxe. Aquí había toxos, a terra a monte, nacían eucaliptos non porque se plantaran, sino por abandonado. Hoxe temos este edificio, é unha adega botelleiro en madeira galega íntegramente, solo que pisades o chan, todo o demais, as paredes son de madeira. Arriba hai paneles solares que producimos o 35% de nosa enerxía. E como dixen antes, o facíamos porque é un dos nosos símbolos da sostenibilidade, pero tamén por respeto aos nosos fillos e aos fillos de todos, ás novas generacións. Non que non se pode xenerar máis pegada de carbono, máis contaminación, se podemos deixar un mundo mellor. E nos queremos. Unha empresa, e unha adega é unha empresa, e neste caso a adega o que ten que facer é un bo viño e un viño honrado. E en eso estamos. Terra de Sorei foi o ano pasado
a adega galega con máis premios polas súas elaboracións especiais. Unha empresa, e nós somos unha empresa, o que ten é que dar beneficios aos socios e á sociedade. Nós aquí en Adegas Terra do Xorei levamos 10 anos reinvertindo todo para chegar a ter este modelo que hai. Pero hoxe unha adega, unha empresa, non pode dicir o obxectivo é ter beneficios económicos. Os que vimos de tradición de empresa familiar sabemos que a empresa familiar o que fai é xenerar riqueza no entorno. Hoxe, as empresas do século XXI o que teñen, como aquí xa se ten dito, esa responsabilidade pola sostenibilidade, esa responsabilidade social. E dentro desa responsabilidade social, o Foro Peinador nos invita hoxe e nos fai un reto. Temos que reflexionar sobre o galego e a empresa. Eu quero deixar, antes que nada, 3 ideas claras. Son miñas, non se teñen por que colaborar, pero 3 ideas. A primeira idea de galego e empresa é que, o galego é unha oportunidade para xerar algo moi importante nas empresas: confianza. 2, no mercado xeral e no mercado internacional, como aquí xa se ten dito, o galego é unha ferramenta para transmitir autenticidade e calidade. E tendo aquí a María do Ceo, hai que lembrar a terceira razón. Hoxe, o galego-portugués é o 7º idioma máis falado no mundo. Xa lle gustaría aos de Noruega, aos de Dinamarca ou a Cataluña ter unha ferramenta de comunicación como esta. A denominación de orixe Rías Baixas, que hoxe está aquí representada polo seu presidente, é a máis importante das 5 denominacións de orixe existentes en Galicia. Detrás das súas máis 4.500 hectáreas, non sei se estes datos son os reais, pero se non corríxanme, de viñedo e dos máis de 10 millóns de litros que cada ano viaxan polo mundo, hai máis que cifras, como decía hai un ratiño Roque. Hai terra, hai cultura e hai unha forma de entender a vida. E por iso non hai mellor maneira que renderlle homenaxe a este esforzo colectivo, a este esforzo destas persoas, que escoitando na voz de María do Ceo unha canción que lle vai a isto que estamos falando moi ben. O señor Viño. Mira toda a firmeza a que encontra no seu camiño, lá por beber un copiño a máis, até as persoas pacatas, amigo Viño, que desalinho, vossa mercê faz andar de gatas, e a mau prosseguimento, a intenção naquilo que faz, entre o seu desequilíbrio, não há equilíbrio que seja capaz. As leis da física falham e a vertical de qualquer lugar oscila sem se deter e deixa de ser perpendicular. Eu já fui, responde o vinho, a folha seca, a brincar no vento, fui raio de sol do firmamento e trouxe a uva doce carinho. Ainda guardo o calor do sol e assim o até da vida aumenta o valor, seja de quem for. Na boa conta, peso e medida, e só faço mal a quem me julga, ninguém faz pouco de mim. Quem me trata como água, a ofensa pago, acaso assim. Vossa mercê tem razão, é ingratidão falar mal do vinho e aprovar o que digo. Vamos, meu amigo, a mais um copinho. Vossa mercê tem razão, é ingratidão falar mal do vinho e aprovar aquilo que digo. Vamos, amigo, a mais um copinho. A galeguización empresarial avanza cando a economía e a lingua camiñan da man. As empresas que apostan polo galego construen valor, proximidade e confianza, proxectando unha imaxe auténtica de país. No equilibrio entre a identidade e o desenvolvemento está tamén o futuro económico de Galicia.
porque medrar en galego é medrar con Galicia. A continuación ten a palabra don Manuel Varela, presidente da Caixa Rural Galega. Para min é unha honra, como presidente de Caixa Rural Galega, dirixirme hoxe a todos vostedes. É un día especial, porque é un día da galeguidade empresarial, unha xornada que non só celebra o emprendemento, o esforzo e a visión de futuro da nosa terra, senón que tamén reivindica algo que nos define profundamente. A nosa lingua, o galego, como motor de identidade e tamén de desenvolvemento económico e social. O lema deste ano, Crecendo co galego, encerra unha verdade incuestionable. O crecemento non se mide únicamente en cifras de negocio ou en balances financeiros, tamén se mide na capacidade dunha comunidade para manter vivas as súas raíces mentras avanza cara ao futuro. O galego é un patrimonio inmaterial, pero ao mesmo tempo pode e debe converterse nunha vantaxe competitiva, porque non estamos só ante un acto simbólico. Estamos diante dunha declaración colectiva. O galego é empresa, é innovación, é tamén futuro. E quen aínda pense que a lingua é un adorno cultural equivócase. A lingua é un sinal de confianza, de proximidade e de autenticidade. En Caixa Rural Galega sabémolo ben, nós tamén medramos co galego. Non porque sexa unha obriga, senón porque é a nosa maneira natural de relacionarnos cos socios, cos clientes e mesmo co territorio. E falamos galego non só nos anuncios ou nas campañas, senón nas oficinas, no Consello Reitor e nas decisións estratégicas tamén. Porque falar galego é falar de ti a ti, sen distancias. Cantos estudos máis necesitamos para entender que a confianza é o principal motor económico? E non hai confianza máis poderosa que aquela que se construe dende a identidade compartida. O cliente que escoita a súa lingua sente que está diante de alguén que non só lle vende, senón que o entende. Incorporar o galego non é un risco. É abrir portas sen pechar ninguna. É sumar sen restar. É facer patria mentras se fai negocio. Aí onde unha marca fala en galego, fala con voz propia, faise recoñecible e gaña credibilidade. Está connosco Cruz López, que representa a unha empresa galeguizada, Embutidos Lalirense. Unha empresa que fixo do uso do galego unha ferramenta de prestixio. A utilizan nas etiquetas dos seus produtos, na comunicación, na rotulación de todos os seus vehículos e tamén na relación cotiá cos seus clientes empregados, converténdose nunha auténtica embaixadora da lingua galega. Ela ten agora a palabra. Parabéns, en primeiro lugar, a todas as familias que integran as adegas Terra de Asorei, tamén aos seus traballadores e traballadoras, porque un recoñecemento que se lle dá a unha empresa é para toda a colectividade que a forma. Parabéns tamén por esa decisión de unir sinerxias, de crear un proxecto común, nun país que a veces foi tan dado aos minifundios en todos os sentidos, de sumar individualidades, porque tedes demostrado que este proxecto funciona, e non só funciona, senón que medra e que está, como dicía Roque, en máis de 22 países. Porque apostades pola calidade, pola innovación e polo país. E ao tempo que os vosos viños viaxan polo mundo, viaxan tamén palabras como adega, nai, terra, tamén viaxa a cultura, tamén viaxa a historia. Parabéns polo voso compromiso tamén coa sustentabilidade e cun modelo de traballo que nace do orgullo de pertenza a este territorio. A nosa empresa é tamén unha empresa familiar que celebrou o ano pasado o seu 75 aniversario. Todos os que tedes empresas sabedes o difícil que é consolidarse nos mercados.
E o mesmo día que festexábamos o 75 aniversario, recibimos tamén este recoñecemento á galeguidade empresarial. Para min foi un dos días máis emocionantes, porque era recoñecer un cambio de actitude no modelo que estábamos levando á hora de presentarnos no mundo. E hoxe é unha honra estar aquí para festexalo con vós. Hai uns anos que Embutidos da Linense comezou a comunicarse en galego co mundo. Por outro lado, nada meritorio, porque que ten de mérito que se traballamos, se pensamos, se xantamos, se socializamos, se rimos e choramos en galego, nos comuniquemos ante o mundo en galego. Non debería ser meritorio, pero, desgraciadamente, a veces é un reto, e no noso caso foino, porque convencer dentro da empresa de que nos podíamos comunicar co mundo en galego tivo, as súas reticencias. Ese perdemos clientes, ese os distribuidores nos poñen pegas, ese os consumidores din que está pasando aquí, ese. Falta de confianza, como dicía Roque, e que é necesaria é a confianza. Agora, desde hai 10 anos, utilizamos o galego en todo, na rotulación dos vehículos, nas redes sociais, na etiquetaxe. Quédanos moito aínda por facer. Temos moitos produtos que incorporar o galego, pero estamos nun bo camiño. A empresa Conjusa anunciou a súa próxima galeguización a través das palabras de don Juan José Esperón, en representación do seu xerente, don Juan Sabarís. É un placer falar en nome de Conjusa neste acto do Día da Galeguidade Empresarial promovido por o Foro Enrique Peinador. E quero comezar agradecendo a confianza depositada en min para substituir a Juan Sabarís, que é o xerente desta empresa. Se estuvera aquí Juan, diría máis ou menos o seguinte. A nosa sede atópase no lugar de Cancela, no concello de Barro, en Pontevedra, e somos unha empresa cunha amplia traxectoria no sector dos produtos conxelados, refrixerados e elaborados destinados á restauración profesional. Desde a súa fundación no ano 1986, mantemos un firme compromiso coa calidade, coa innovación e co servicio ao cliente. Contamos con un equipo humano formado por 42 profesionais que son o verdadeiro motor da empresa e con 2 tendas de venda ao por menor, nas que atendemos directamente ao público. O noso radio de acción embrague toda a provincia de Pontevedra e as Rías Altas, que nos permite estar preto dos nosos clientes e responder ás súas necesidades con eficacia e proximidade. Hoxe queremos tamén aproveitar esta presentación para comunicar unha decisión importante. Conjusa comprométese a incorporar etiquetado en galego nas súas referencias. Con este paso queremos contribuir á presencia e á normalización da nosa lingua no sector alimentario e nos establecementos de restauración, coa clara intención de favorecer o uso do galego tamén nos puntos de venda e de distribución. Esta medida busca non só cumprir un compromiso co noso territorio, senón tamén ofrecer ao profesional e ao consumidor información clara e accesible na lingua propia da nosa comunidade. Queremos, ademais, expresar o noso máis sincero agradecemento ao Foro Enrique Peinador, entidade que promove este acto e que traballa por a galeguidade empresarial, polo labor que desenvolve a prol da presenza do galego na economía e na empresa. E, en nome do todo o equipo de Conjusa, reitero o noso compromiso coa calidade, coa innovación e coa promoción da lengua galega no ámbito empresarial. Moitas gracias a todos. Pois é unha regalía observar como pouco a pouco, aínda que paseniñamente, se van sumando a este proceso de galeguidade empresarial outras empresas. Moitas grazas. Bueno, en representación do Concello de Meis, temos connosco o concelleiro don Martín Casais, que ten el agora a palabra. Bo día a todos e todas. Principalmente queremos dar a benvida a todos ao Concello de Meis, a todas as autoridades que estades aquí, a Roque, a Deputación de Pontevedra, empresarios, presidente da Denominación do DO, ao señor Quintana, presidente da Xunta de Galiza. Espero que estedes disfrutando desta magnífica bodega do noso Concello. Para nós é magnífico que estedes aquí e estamos abertos a actividades como estas. Moitas grazas.
Pois, en nome do Foro Enrique Peinador, queremos expresar o noso máis sinceiro agradecemento ás empresas, as moitísimas empresas que hoxe estades aquí e que fan posible esta xornada. Sabemos o esforzo que supón reservar un día para acompañarnos e por iso valoramos especialmente a vosa presenza. Moitísimas grazas. Grazas tamén á Deputación Provincial de Pontevedra, representada neste acto polo deputado Marcos Guisasola Padín, porque o seu apoio foi decisivo para levar a cabo esta xornada de galeguidade empresarial e é esencial para consolidar o camiño da galeguización empresarial no eido da provincia. Un agradecemento especial á adega Terras de Asorei, nomeadamente ao seu presidente, Roque Durán, aínda que sabemos que o seu nome non é Roque, pero bueno, eu o chamo así, porque así o coñecín, colaborador entusiasta para a celebración desta xornada. Por suposto, a todos vostedes, amigos e amigas, porque é necesaria a súa presenza. Sen este público, estes actos non terían sentido. O remate, os convidamos a compartir un viño galego na terraza exterior con este fermoso día tan solloso, por cortesía da adega Terras da Sorei, e tamén van a poder probar produtos das dúas empresas que colaboran connosco, unha delas, Embutido Lalinense, e outra, Cooperativa de Queixos, Cooperativa Oxe, que en Lito Andión, o seu xerente, excusou a súa asistencia por problemas persoais. Agradecemos, lóxicamente, a colaboración, porque a galeguidade tamén se fai e se celebra en comunidade e con alegría. Pecha este acto o deputado don Marcos Guisasola Padín en representación da Deputación Provincial de Pontevedra. Moitas grazas a todos. Pois moi boa tarde xa, porque xa son horas. Moi boa tardes a todos e a todas. Permitidme que os dedes por saludados xa, que foron moitas intervencións, autoridades da mesa, e sobre todo empresarios que estades hoxe aquí, non? Faime moi feliz acompañarvos hoxe aquí en Meis neste acto coa colaboración da Deputación de Pontevedra, que pon no foco na importancia do galego no sector económico, empresarial, donde fomenta o social, o económico, por suposto, e o cultural. E antes de nada, se me permitides, dar as gracias a Xosé González e a todas as persoas que integran o Foro Enrique Peinador, que non só pola organización desta cita, sino por todo o traballo que leva feito, que promove o uso da lingua galega. Pero, sen embargo, os verdadeiros protagonistas hoxe sodes vos os empresarios e, sobre todo, hoxe aquí as adegas. Así que deixademe felicitar a todas pola súa implicación no fomento da nosa lingua, que tan ben empregades nos eses envases, como xa se dixeron aquí, os cales se exportan a máis de 20 países do mundo. Que mellor maneira que identificar un produto pola lingua do lugar do que procede, neste caso galego. E permitideme tamén saludar e felicitar, que estamos aquí, dar os meus parabéns a Roque Durán, presidente da adega Terras de Asorei, por facelo tamén e proxectar o noso idioma máis alá das nosas fronteiras. O galego é a nosa lingua, a que nos identifica como pobo, a que nos representa e fai que a nosa terra, Galicia, sexa o que é. E na Diputación de Pontevedra non entendemos Galicia sen o noso idioma. É a nosa forma de comunicarnos e temos en marcha numerosas iniciativas para promocionalo. Para que os fagades unha idea, temos dúas liñas de axuda centradas única e exclusivamente na dinamización do galego, que ascenderon no ano 25 a 300.000 euros. E iso sin incluir unha liña dirixida a editar obras en lingua galega dotada con 100.000 euros. Por lo tanto, 400.000 euros para impulsar o galego, que nun ano non está nada máis. Por non dicir que o Servicio da Lingua na Diputación de Pontevedra está directamente na presidencia, no presidente Luís López. Creemos, e vou rematando, que xa foi larga a sesión, que a lingua galega xoga un papel estratégico na dinamización da provincia. O noso idioma fala de nós, e nada mellor que empregalo para dar a coñecer o que somos, o que temos e o que queremos ofrecer. Así que contade con nós, coa Diputación de Pontevedra, en eventos como este, que axudan a preservar o galego e a dinamizar o seu uso en calquer ámbito.
E animo a todas as empresas e a todo o tecido productivo e ao sector económico en xeral a compartir este obxectivo. Se incluímos a lingua galega na actividade diaria, estou convencido que conseguiremos avanzar na súa posta en valor e darlle o lugar que lle merece. Moi boas tardes e moitísimas grazas.